Os alumnos do Obradoiro da Hostalería do Salnés bótanse á rúa. Hoxe comezaron a súa particular xira comarcal con show cookings nos que van amosar todo o seu traballo. Imos facer un show cookings que se chama, non? Nos imos elaborando así a pé de calle e a xente pois pode colaborar con nós e pode mirar pois as nosas xornadas gastronómicas. Non podemos facer estes actos fora da escola con público porque a situación non o permite. Bueno, de momento temos que ir facendo este tipo de actuacións. A súa primeira parada foi en Portonovo, no concello de Sanxenxo. Decidimos facelo aquí en Portonovo porque colaboramos todos os anos na Festa da Raya e como este ano non se pode celebrar, pois decidimos facerlle esta pequena homenaxe. Así que crearon unha serie de receitas coa raia como auténtica raíña. Un sushi de raya, que nas veces de alga mori leva grelo, bueno, vai a raya en crudo con un poquinho de wasabi, pemento, aguacate. Tamén fixemos un risotto de arroz verde con raya a plancha e tamén a típica raya encaldeirada e tamén unhas croquetas de raya. A xira polo Salnés inclúe 9 paradas, todas elas serán gravadas e penduradas na internet. Pódese ver en internet, na Mancomunidade do Salnés, en todas as nosas redes sociais que temos, pódenos seguir. O show cookings pola comarca servenlle aos alumnos do Obradoiro de alternativa ás súas clásicas degustacións que por mor da pandemia non poden organizar. Non podemos pois facer as xornadas gastronómicas como facíamos antes, que era pois servir a xente, darlles de comer realmente e de beber a xente. Entón, agora queda solamente niso, nun show cooking. Eles poden ver o que facemos, pero non poden deleitarse con eles. Distinto ao que facemos habitualmente, temos bueno, pois moita ilusión en facelo e tamén nos aporta un grado distinto, un punto de diversión e un punto distinto distinto ao traballo habitual na escola, no Obradoiro de cociña. A próxima parada que teñen en axenda, o Grove, aínda non ten data pechada, todo dependerá da evolución da situación sanitaria naquel concello.